Moi boa tarde a todos e a todas, grazas por acompañarnos neste día tan especial para todos, o Día das Letras Galegas 2025, que está dedicado ás cantareiras e á poesía popular. A poesía popular oral. Unha homenaxe xusta e necesaria a todas aquelas mulleres que coas súas voces e saberes transmitidos de xeración en xeración foron guardiáns da lingua, da música e da alma do povo. Desde Peruchera Edicións gustanos festexar esta data cunha acción cultural viva, presentando obras poéticas ou narrativas. Neste día porque creemos que non hai mellor homenaxe ás nosas letras que darlles voz ás novas autoras e ás novos autores. Quero agradecer especialmente a colaboración do Ateneo Casino unha vez máis que nos ofrece as súas instalacións para celebrar o evento. Por pôr ao servizo da cultura e da literatura da Ribeira Sacra o seu espazo. Esta tarde reunímonos aquí para presentar 3 obras. Son 3 poemarios galegos, 3 propostas moi diferentes pero que comparten un mesmo alento, o de crear beleza, pensamento e emoción a través da lingua. As obras son as seguintes. Como podedes ver aquí adiante, son 3 poemarios: Epigramas con reparos, de Eliseo Méndez Nieto; Verbes do corazón, Camiños de tinta e terra, de Gloria Guerrero García; e A cor do sentimento, de Suso Tarento. Falaremos de cada un deles e compartiremos momentos cos autores. Vou iniciala presentando un libro que hoxe defenderei eu mesma, como editora, xa que o seu autor, Eliseo Méndez Nieto, por circunstancias persoais non nos pode acompañar. Trátase do poemario Epigramas con reparos, que é este que teño aquí nas mans. Bueno, pois, para falarvos deste libro, pois vamos a falar da persoa que o escribe. Este é Eliseo Méndez Nieto, nado en Lugo no ano 1951. Xa desde moi novo sentiu moita pasión pola pintura e polas artes plásticas e despois máis tarde pola literatura. Pero por circunstancias da vida non se pudo dedicar a iso, aínda que sempre estivo creando, en creación continua, tanto no camiño artístico como no literario. De feito, colaborou en varios colectivos facendo exposicións e tamén en obras colectivas de literatura. Despois de isto, consigue presentar o seu primeiro libro en solitario, con el cumprindo o soño de todo creador, que é chegar á xente coa súa propia voz. Que podemos dicir da obra de Eliseo? Pois, como o título ben di, son epigramas con reparos. Este é un xénero que lembran os epigramas de sempre, non? Que son curtos, punzantes, cun toque de ironía, ou inteligencia que fai pensar bastante. Utiliza a sátira cunha forza dunha voz que se dirixe a nós. Son epitafios con voz viva, con un humor ácido e con unha gran crítica social. Poemas que falan con intelixencia e con humor. Neste libro tamén o diálogo, a palabra e a imaxe van da man. Todas as ilustracións que ten o libro son do autor, aquí vamos a ver algunhas. O sea que é un libro que está, ademais os poemas están con dibuixos dele. Bueno, que vou a deciros? Que emprega unha lingua rica, con imaxes visuais sorprendentes e recursos de repetición que achegan ritmo e musicalidade. Humor da terra, claro. Bueno, para que poidades apreciar o ton de estilo da obra, vou ler algúns exemplos breves dos seus poemarios. Vou comezar a ler o poema número 11, que teño aquí marcado, que ben podería ser un epitafio real. A voz que fala preséntase co peito cheo de nomes rimbombantes, moi correcto e moi digno, pero tamén moi esquecido.
É unha desas almas que fixo todo ben, segundo a norma, mais que non encaixou con partidos nin con seus intereses. É un poema cheo de ironía, amable e dun certo orgullo de estar fora do sistema. Parece vos coñecido eso de estar fora do sistema? Bueno, vou vos ler o poema número 11, que foi un dos que seleccionei para que coñezades un poquinho a obra deste escritor lucense que vive nas Canarias desde fai moitos anos. E dice así, voume sentar. Esta tumba construída para min, estando vivo. Honorio, casto, xusto, digno, modesto, venerable, é o meu nome. E no seu honor vivín bo e respetuoso toda a miña vida, sen leas, sen litixios, sen discusións, sen débedas. A miña lealdade foi máxima para os meus amigos. Pobre en fortuna, pero rico en espírito. Por iso, meus compañeiros nunca quixeron incluirme nas listas dos seus partidos políticos. Non importa. Aquí virán todos a facerme compañía. Sorte, camiñante. Lémbrate do meu epitafio e afástate deles. Bueno, este é un poema, como podedes ver, con moita ironía, moi amable. Vamos a continuar con outro que nos vai facer sorrir un poquinho máis, que sería o poema número 17, que escollín aquí. Este é moito máis cortiño. Aquí temos a un piloto de Fórmula 1 que van pola vida a todo correr ata que topan con muro, non? Un poema curto, retranqueiro, moi actual, que nos lembra que ás veces importa máis saber parar que acelerar. Así que, por se andades con presas, escoitade isto. Eu, floro en vida, novísimo piloto de Fórmula 1, áuriga de poderosos cabalos de vapor, batín na miña enlouquecida carreira cun muro de cemento. Agora, coberto por unha pesada lonxa, lállome das miñas presas por correr, tan rápido cara á morte. E, bueno, este é un pouquiño un exemplo dos seus poemas. Como vedes, Eliseo xoga coa paradoxa de falar desde a morte en tons vivos, provocando risa e reflexión ao mesmo tempo. É unha poesía que bebe do clásico, da retranca popular, actualizada para falar do noso tempo. Por eso que este poemario é unha rara avis no panorama poético actual. É culto, é popular, elegante, irreverente, sátiro e fondamento humano. Un libro que se saborea a pequenos grolos e que convida a rir, a reflexionar e ás veces tamén a ruborizarse. E para saber máis do que contén, hoxe no Día das Letras Galegas é unha oportunidade para leválo para casa e estudiálo. É unha peza de colección para quen goza do humor literario e da crítica social a un precio de 10 euros. E, bueno, este é o que teño que decir deste libro que nos deixa Eliseo, o seu primer poemario, Epigramas con reparo. Espero que vos gustase os poemas que leín e a súa obra. Gracias.